Son Sonia Ordóñez González, a candidata polo Partido Socialista á alcaldía do San Amaro. No concello de San Amaro temos o castro, temos varios pazos, pero non temos ningunha ruta de senderismo, cousa que, se logramos chegar á alcaldía, pois gustaríanos facelo. Os socialistas apostamos por a naturaleza para dar a coñecer o noso concello. As vías municipais do noso concello están con baches desde fai casi 4 anos. Como se pode ver, a un mes das eleccións siguen sin arreglar. Iso mostranos a falta de interés do goberno do PP por o noso concello. Outro dos problemas que temos neste concello é que nos cambiaron a ordenanza da agua. Antiguamente tiñamos 30 metros cúbicos por mes para cada casa e agora temos 30 metros cúbicos para 3 meses. Tamén se nos dispararon os precios. Temos o proxecto de construir un centro de día para os maiores. Iso permitiría aos maiores do concello de ter actividades, de ter talleres de memoria, tamén de poder formar mulleres do noso concello. Apostamos polo emprego e por iso que queremos formar as mulleres deste concello para que poidan traballar no noso centro de día e, se queren marcharse para outro sitio, que tamén poidan acceder a un posto de traballo en igualdade de condicións. Fai 20 anos que goberna o PP este concello e é o momento que San Amaro probe o cambio.